E despois de falar dunha Fender Strato, pois volvemos a outra, a outra réplica de Schecter, como a, como, a, como a Stratocaster Sambars e a Telecaster, pois outra Strato, neste caso incluso con madeira de caoba, como a, como a propia Schecter de Mark Knopfler, con Seymour Duncan, tamén como pickups, e retomamos de novo a idea do, do concerto do Alchemy, cancións como Once Upon a Time in the West, Express of Love, Going Home, Salt of Swing, foron tocadas con, con, esta, con esta guitarra, non? E na, na conseguinte xira, na do 91-92, podemos la ver en, en cancións como, como Never Street tamén, non? E ten un son, un son maravilloso, a verdad. Pesa un poquinho máis, está, está acabado, pesa un poquinho máis. E agora imos a esta última desta serie, esta é unha Gibson Les Paul, unha custom shop, unha redición de 1958, concretamente esta guitarra de 2006, e aquí fixen o mesmo, aquí falei con Pascual Brisa, e dicíalle que, que a guitarra sonaba moi ben, esta guitarra sona especialmente ben, pero as pickups que traía como que me daban un poquinho máis de agresividade do que eu buscaba. E dixome, mira, toma estas, al Nico Catro chamolles as, as pastillas Knopfler porque creo que, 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 que conseguín achegarme a ese sonido de Mar do seu primeiro disco, do Golden Heart e do Sailing to Philadelphia. E é certo, foi instalar estas pick-ups a esta guitarra e, e, e recordo o primeiro concerto mirar para un lateral do escenario, para Andy, o meu técnico de guitarras, e facerlle seña a súa cabeza en plan esta, esta este, este é o ton, este, este é o son que quero, que quero nesta, nesta Les Paul.